Con menor presenza de xente do habitual debido á chuvia, os membros da plataforma volveron a saír á rúa para reclamarlle á Xunta a construción do centro de día na localidade. Nesta ocasión, por causa das condicións meteorolóxicas adversas, si decidiron abortar o habitual percorrido polas rúas da vila. Todo se quedou esta vez nunha simple concentración, na que se puideron escoitar berros en contra da Xunta. Rianxo precisa un centro de día. Rianxo precisa un centro de día. Precisa un centro de día. Rianxo precisa un centro de día. E se insistiu na necesidade de dotar ao municipio deste servizo. Van alá xa 76 días de peche no concello, e os ánimos, a pesar do longo tempo transcorrido dende o primeiro día do encerro, non minguaron. E máis, parece que continúan intactos como o primeiro día. Dende a propia plataforma aseguraron que continuarán no seu empeño ata obter unha resposta positiva á súa reivindicación, algo que consideran xusta.